എല്ലാത്തിനും കഴിയുന്നത് എല്ലാത്തിനും കഴിയുന്നത്
Osservazione del segretario. Osservazione del segretario.
Benjamín femenino, alevín femenino, sitúense en apoyo para entrega de medallas. Repito, categorías: Benjamín femenino, Benjamín masculino, alevín femenino, plata, sitúense en apoyo para entrega de medallas.
bos días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos con María Carmen González Quintela, deputada delegada da Deputación de Ourense en Valdeorras. Moi bos días, María Carmen. Bo día. Bueno, primeiramente, dende a Federación Galega de Karate, gustaríamos agradecerlle a súa presenza neste campeonato, así como o incondicional apoio que a Deputación lle brinda a nosa Federación. A ver, é un placer e sobre todo en unha actividade que eu personalmente descoñecía por completo. Cando empezou a falar os equipos de aquí de Valdeorras comigo, evidentemente empezamos a poñernos a traballar e a transmitir á Deputación a ilusión que tiñan en Valdeorras para que se lle prestara axuda, e máis falando dun campeonato galego co que implica de visibilidade na nosa comarca de Valdeorras, e polo tanto tuvemos todo o apoio do presidente e seguimos adiante, e aquí está, encantada de acompañarnos e encantada de ver o ambiente e sobre todo a ilusión que teñen os pequenos en este deporte. Por suposto, María Carmen, nos encantados de estar aquí un ano máis en Valdeorras, que xa había 24 anos que non se celebraba un campeonato galego neste concello. Bueno, eso non pode ser, Vamos a loitar para que, primeiro, non haya esa distancia, ojalá que no ano que ven podamos ter outro campeonato, e sobre todo que, impresionada como estou polo que estou vendo, polos rapaces, polos papás, pola convivencia que isto crea entre a xente, a min paréceme que hai que animar os dous clubs de Valdeorras a que se diversifiquen hacia outros concellos, e que o que estamos vendo hoxe aquí, pois que nun futuro podamos ver no resto dos 9 concellos de Valdeorras. Por suposto, María Carmen. Bueno, así mesmo gustaríamos saber cal é a súa opinión sobre o desenvolvemento deste campeonato no día de hoxe. Pois o primeiro, repetir o meu asombro, porque é a primeira vez que eu participo e que teño a posibilidade de coñecer en directo que isto supón, ver a cara dos rapaciños, a verdad que é unha impresión que me vai a costar olvidar, e que me vai a motivar para andar detrás dos dous clubs de Valdeorras para decir, isto temos que darlle visibilidade, isto temos que meter aos pequeniños no deporte, neste deporte, que, bueno, cando entrei e empezo a ver patadas me sorprende, non? Pero a medida que vou vendo gestos de cordialidade, gestos de respeto, a min paréceme que isto é o que debemos trasladar á sociedade, non? E enseñar esta canteira, que é o noso futuro, a que están dándonos unha lección de convivencia. Polo tanto, pola miña parte, seguir dando, entre comillas, a lata, que non é verdad, porque o meu presidente está totalmente concienciado co deporte e convivencia e respeto, e que desde a institución provincial temos que seguir apoiando o deporte de base, e, pola outra parte, insistir aos clubs de Valdeorras, o Barco e a Rúa, o Ribestón e o que está na Rúa, de que hai máis concellos en Valdeorras, que hai canteira, e que temos que mover esa potencialidade para que o ano que ven haya rapaciños de todos os concellos participando aquí. Totalmente de acordo. En campeonatos como este podemos observar os valores que se inculcan no noso deporte, non? Como poden ser pois a deportividade que se ve en todos os campeonatos, o respeito, e que, bueno, aquí pegámonos, pero despois todos somos amigos. Sí, insistía que era un pouco a sorpresa que me levei, non? E, sobre todo, a cariña de ilusionados, vendo rivalidade na pista, pero cando entregamos medallas, pois uns apoiaban a outros e felicitaban. É iso, o motor da sociedade, que ten que ser iso, tolerancia, respeto, competitividade sana, de alguna forma rivalidade sana, porque a rivalidade tamén nos fai seguir hacia adiante e avanzar, non? Eu nesto, e vendo tan pequeniños, a verdade é que, a parte da sorpresa
inicial me motiva e me fai esta mañá de domingo pois moi agradable de estar aquí e de comprobalo. Por suposto, ademais, como xa antes mencionamos, compre destacar a gran importancia que ten Valdeorras, que ten o Karate en Valdeorras, non? Cos seus dous clubs, tanto co River Stone como o Club Shark da Rúa, que lle proporciona importantes resultados a nosa federación, tanto a nivel nacional como a nivel regional. Sí, efectivamente, dous clubs pequenos, moi pequeniños, que sí sonaba. Eu había oído, sobre todo do River Stone, máis que do Star da Rúa, non? Pero que isto vai a posibilitar que a comarca se entere que temos aquí, pois, dous clubs moi pequeniños e que, sin embargo, fai un gran traballo. E, sobre todo, que foron capaces de traer e de organizar na comarca de Valdeorras todo un campeonato galego que é un luxo. Por suposto que sí, María Carmen. E, bueno, xa por outra banda, xa son coñecidos os numerosos resultados, os numerosos objetivos que vostede ten como deputada delegada da Deputación de Ourense aquí en Valdeorras. Bueno, un deles xa está conseguido, non? Que era instaurar a sede da Deputación, e outro deles era representar a marca de Valdeorras, non? Unificando os municipios. Que nos pode contar sobre isto? Bueno, pois estamos moi lonxe da capitalidade de Ourense e, polo tanto, Valdeorras estamos moi mal comunicados, Esa Nacional 120, que é un obxectivo non da Deputación, porque non depende dela, pero si de outros estamentos, e tamén desde a Deputación habrá que loitar para que a chegada a Ourense sexan unhas condiciones, xa non digo estupendas, digo normales, que neste momento non o son. Entonces, unha voz propia en Valdeorras que poda acercar a institución aos veciños, parecía, foi un obxectivo que o presidente quixo marcar e que a min me toca a responsabilidade de inicialo, non? Temos sede provincial en Valdeorras e temos un obxectivo. Somos 9 concellos, é unha comarca pequena e perfectamente delimitada, incluso xeográficamente, co cual é un plus, non? Somos a entrada a Galicia, somos escaparate de moitísimas cousas. Unha comarca que, además, Calouxa, Capizarra, que somos capitalidade mundial, pois o viño, os nosos viños, bueno, pois económicamente é moi activa esta comarca. Non podemos ir cada un por separado, temos potencialidade patrimonial, como se está vendo deportiva, temos potencialidade industrial. E a mí me gustaría que esa potencialidade industrial que posibilitou a xuventude este moi formada en Valdeorras, que volvan a traballar a súa terra, onde naceron, onde están os seus antepasados, os seus valores. Iso é un obxectivo, que volva a xuventude a traballar en Valdeorras con toda a preparación que en este momento teñen, insisto, gracias a unha industria que foi un nivel económico e un progreso que posibilitou todo isto, non? Polo tanto, Valdeorras ten que ser marca, xa empezou a selo, que sirva de exemplo, non? Que este ano fomos todos xuntos con unha única marca, Valdeorras, a xantar, e iso xa foi un hito de unión, traballar nese sentido, porque un a un non somos nada, non? Pero xuntos sí que podemos darlle aos cidadáns unhos servicios que por separado non podía ser posible. Por suposto, este é un proxecto moi prometedor e con todo o traballo que hai detrás, de seguro que se acada. Eu penso que sí. Xa hai exemplos de que en pouquiños meses avanzamos, estamos poñendo a Valdeorras de moda, porque de verdad que o merece. Unha potencialidade como é Valdeorras necesita ter o seu lugar en Galicia. Bueno, seguimos traballando.
eventos como este posibilitan moitísimo, posibilitan porque a veces non fai falta grandes proxectos, non? O que fai falta é empezar pouquiño a pouco, que a unión sirva de exemplo, o deporte posibilita moito isto. Aquí vemos toda unha grada ilusionada con estes rapaciños que son exemplo, e a min me motiva para empezar a falar cos distintos colexios da comarca de Valdeorras e dicir, bueno, acabo de ver algo espectacular e probablemente debemos facer un esforzo para unirnos todos. Totalmente de acordo. Se de alguna cousa estamos de acordo, os que estivemos aquí neste campeonato no ano pasado en Valdeorras, é que este concello ten un encanto moi especial, polo que estamos encantados, é todo un placer para nós estar aquí por segundo ano consecutivo e, bueno, encantaríanos volver aquí un terceiro. A ver, como todo, eu teño unha crítica que non, evidentemente non é po campeonato, é po tempo, non? Ao millor debemos pensar, inda que aquí temos un microclima especial, insisto, estamos preto de Castilla e León, non? Ao millor trasladalo a unha fecha para que os que nos visiten teñan un tempo máis agradable, que posibiliten que anden pola comarca. Esta comarca é unha gran postal, con moita diversidade uns concellos a outros. Pois me encantaría que isto, probablemente nun tempo máis agradable, porque hoxe temos, fai un domingo cálido que estamos vendo aquí dentro, non? Pero fora fai un frío rabioso e probablemente os que viñeron xa onte para participar, noutro tempo, pois poden ir a cualquier concello que a súa potencialidade é aproveitar que preto daqui a escasos 20 minutos, temos un patrimonio da humanidade que de todos, as médulas, que é unha pena que non estemos aproveitando ese turismo industrial que empezou fai 2000 anos, que ahora estamos empezando con ese embrión na comarca de Valdeorras, e tamén é importante que isto nos axude a enseñar o que temos. Sen dúbida, pois teremos este factor meteorolóxico en conta para o próximo ano, para poder aproveitar ao máximo todos os recursos que nos ofrece Valdeorras. Pois o millor é iso, convencer os da federación e dicir, e por que non trasladamos isto un pouquiño máis hacia o Brao, que posibilita que a xente que nos acompaña, os papás, os nenos, a familia dos participantes, coñeza Valdeorras dunha forma máis agradable, porque andar hoxe por aí a verdade é que non presta. Totalmente de acordo. E, bueno, xa por último, dende a nosa federación, gustaríanos agradecer o seu espectacular traballo como deputada delegada da Deputación de Ourense aquí en Valdeorras. Pois, vos lo agradezco. Eu entendo que é a miña obligación, que o presidente apostou non por min, por Valdeorras, e, polo tanto, eu teño que ser merecedora desa confianza, non? A nivel personal, sou moi autoexixente comigo mismo, non? Levamos nun concello 35 anos de alcaldesa e, polo tanto, tamén me diu un coñecemento pleno da comarca de Valdeorras, non? Pois eso, empecei por algún obxectivo que eu coñezo máis, como pode ser as infraestructuras. Me estou metendo porque, a verdad, me está metendo a sociedade hacia algo que fai o meu cargo pois moito máis ilusionante, porque me axuda a aprender, como que me está prestando xe a Federación de Karate. E, polo tanto, agradezco ese recoñecemento que me dais vos, pero que, insisto, foi un obxectivo de Luís Menor, do noso presidente da Deputación, que na súa toma de posesión, no seu discurso, cando anuncia
que vai a poñer unha sede en Valdeorras, e non nos había dito nada, Podedes imaginar a miña alegría naquel momento e a parte da sorpresa, non? Pois vamos ou intentaremos ser merecedores desa confianza que en mí foi depositada. Moitas gracias. Moitísimas gracias a vostede, a todo o apoio da Deputación, e, bueno, esperamos tera con nós no próximo ano aquí neste campeonato. Pois, se a saúde o permite, aquí estarei e espero que estén moitos máis rapaciños, non só do Barco, da capitalidade da comarca, senón doutros colexios, senón participando, si aquelas gradas todas cheas do outro lado, dos rapaciños de Valdeorras, da nosa canteira humana, e de noso futuro, que son eles. Moitas gracias. De seguro que sí. Moitísimas grazas pola súa entrevista. Gracias, de verdade.
bos días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos con Carlos Bericat, coordinador de Xogade en Ourense. Moi bos días, Carlos. Hola, moi bo día. Bueno, primeiramente, dende a nosa federación, gustaríamos agradecerlle a súa presenza neste campeonato. Para nós sempre é un placer acudir a todos os eventos que nos invitan e en especial un deporte tan noble como pode ser o karate. Estamos encantados de estar aquí hoxe. Nos encantados tamén de volver a realizar un dos campeonatos por segundo ano consecutivo, que, bueno, xa había 24 anos que non se realizaba un campeonato galego infantil aquí en Valdeorras. Bueno, sempre é difícil que se repitan nas zonas os campeonatos, porque tedes moitos sitios a onde acudir, pero parece que agora Valdeorras volve a tirar un pouco por este deporte e entonces que menos que a Federación lle conceda un campeonato como este tan importante. Por suposto. Ademais, na provincia de Ourense o karate desenvolve un papel fundamental, xa que, como podemos ver mesmo neste campeonato, conta coa representación de 65 deportistas procedentes dos 6 clubes de karate que ten Ourense. Bueno, como decíamos antes, o karate é un deporte que leva implantado moitos anos na nosa comunidade. En Ourense non iba a ser unha excepción. Fai un ratiño incluso lle entreguei unha nena dun clube de Maceda unha medalla, entón sempre é moi importante que todas as zonas da provincia de Ourense estén representadas nun campeonato galego tamén. Por suposto que sí. Ademais, Ourense conta tamén con numerosas disciplinas deportivas. Gustaríanos saber que opina vostede, cales serían as outras disciplinas deportivas que destacaría en Ourense, ademais do karate. A ver, depende do criterio que escollamos para facer unha aproximación da cantidade de xente que practica ese deporte. En Ourense practícanse moitas disciplinas. A maioría das licencias que hai a nivel escolar, por exemplo, pois están no atletismo, por exemplo, é unha actividade que move moitos nenos. Tamén outras disciplinas moi parecidas á vosa, como pode ser o taekwondo, e logo os deportes máis tradicionais, por decirlo de alguma maneira, de equipo, pode ser o fútbol, o balonmán, que move a moitos nenos tamén, o baloncesto. En definitiva, penso que a maioría do espectro deportivo está representado con máis ou con menos deportistas na provincia. Por suposto, sen dúbida vemos Ourense inundado de deporte, non, Carlos? Inundado estos días, desde logo que sí, pola choiva que temos todos os días. Pero sí que o que notamos nós é que a nivel escolar, por exemplo, desde que pasou a pandemia, hubo un repunte no número de deportistas. Estamos superando os niveis de personas que empezan a facer práctica deportiva ou que retomaron a práctica que deixaron durante o período da pandemia. Por suposto, ademais darlle importancia á iniciación deportiva, non? Ao deporte de base, creemos que é algo moi importante. Que obxectivos ten vostede, Carlos, como coordinador de Xogade en Ourense? A ver, o obxectivo máis importante que se plantexa a Secretaría de Xapa Deporte, sin dúbida ninguna, é a participación. Porque somos unha comunidade que, desgraciadamente, soportan os niveles de sobrepeso nos nenos en idades temperás, e entón é algo que temos que erradicar, pensando no futuro desas personas. E, sobre todo, o que máis nos interesa tamén é promocionar aqueles deportes que os nenos non coñecen tanto, como pode ser o voso deporte, como é o karate, e que intentaremos, desde o Servicio Provincial de Deportes, pois, algunha actividade de promoción que dé a coñecer ese deporte e que, no futuro, igual algún neno, pois, nesas sesións que poidamos facer, poida decantarse por o karate ou por algunha outra modalidade deportiva. Importante é que fagan deporte.
Sen ningunha dúbida. Dende a nosa federación somos moi conscientes da importancia de impulsar esta iniciación deportiva, o deporte de base, polo que contamos coa celebración da Liga Galega, que conta con diferentes fases. Unha delas foi a realizada aquí no pasado ano, aquí en Valdeorras. Sí, a ver, se todas as federacións se artellaran da mesma maneira, que foran con fases máis locais, e logo a unha fase provincial e por último un campeonato galego, sempre vai a dinamizar moito máis ese deporte e vai a ter unha maior visibilidade de cara aos pais e de cara ao resto da cidadanía galega. Por suposto, ao final a participación é o máis importante. Esta mensaxe debería chegar a todas as familias de, bueno, neste caso na provincia de Ourense, pero tamén aplicable para toda a nosa comunidade. Sí, falaba de Galicia, eu falo máis do que coñezo que é Ourense, pero o problema que temos é global, vale? Entonces Galicia sí que debería tomar medidas con respecto a estos nenos que non fan, que viven ou teñen un desenvolvemento na súa vida un pouco máis sedentario. Para eso estamos nós, e están as federacións e os clubes para dinamizar todo o que poidan e atraer o maior número de deportistas para evitar ese sedentarismo, para escapar das máquinas que tanto dano nos fan e que no futuro pois sean personas adultas que fagan deporte, que sexan sanas e que teñan unha vida mellor, máis saudable. Sen ninguna dúbida, totalmente de acordo, Carlos. E, bueno, xa por último, dende a nosa federación, gustaríamos agradecerlle o seu espectacular traballo como coordinador de aquí en Ourense. Bueno, moitas gracias e gracias a vos por invitarnos a este tipo de eventos que sempre vimos encantados. Para nós é todo un placer. E, bueno, grazas tamén pola súa entrevista. Vale, gracias a vos.
bos días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas na categoría de kata benxamín masculino. Moi bos días, chicos. Buenos días. ¿Qué? Buenos días. Bos días. Bos días. Bueno, primeiro darvos a noraboa a todos por facer tan ben as catas e conseguir estas medallas. Contádenos, cal é o voso nome e de que club ides? Eu chámome Álvaro e sou do Club Riven Storm. Sebastián Diego Blanco Calvo. Alejandro Ribao Rodríguez. Bueno, chicos, para vosotros fue una sorpresa conseguir esta medalla o ya os lo esperabais. Fue una sorpresa. Sí. Sorpresa. Ya me lo esperaba. Bueno, chicos, ¿a qué lle queréis dedicar esta medalla que conseguistedes hoxe? Yo a toda mi familia. Sí. A toda mi familia. A toda mi familia y a mi profe de karate. Pois dende aquí para todos eles. Moitísimas grazas pola entrevista, chicos, e noraboa de novo. Gracias. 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 sé dónde lo metí. Nada, no os preocupéis.
gracias a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos coas nosas medallistas na categoría de cata benxamín femenino. Moi bons días, chicas. Moi bons días. Moi bons días. Moi bons días. Bueno, o primeiro, darvos a noraboa as tres por conseguir estas medallas e por facer tan ben as catas. Moitas grazas. Moitas grazas. Moitas grazas. Contádenos a todos, cal é o voso nome e de que club vides? Eu me chamo Vera e sou do Gin Sport. Eu me chamo Julieta e sou do Ocoto. Eu me chamo Vega e vengo del Siján. Bueno, chicas, para vos conseguir esta medalla foi unha sorpresa ou xa vos lo esperabades? Foi unha sorpresa. Foi unha sorpresa. Foi unha sorpresa. Carai, as nosas chicas están super sorprendidas todas. E cal foi a cata que mellor vos saiu? Xeanidan. Pinanxodan. Pinanxodan. Genial, chicas. E xa por último, a quen lle queres dedicar esta super medalla? A toda a miña familia, a todo o Gin Sport, a todo o colegio e a mis amigos. A mis amigos, a toda a miña familia e a todo o colexio. A mis amigos, a mis abuelos e a toda a mi familia e a mis padres. Pois dende aquí, para todos eles, para todos eses papis que seguro que nos están vendo dende casa, moitísimas grazas pola vosa entrevista, chicas, e enhoraboa. Mis padres están aquí. Aquí os papis apoyándonos como sempre, verdad, dende a grada. Sí. Moitísimas grazas pola entrevista, chicas, e enhoraboa de novo. Moitísimas grazas. Moitísimas grazas. Moitísimas grazas. Se fue. ¿Dónde está Ángela? ¿Estaba por aquí? A ver.
Sí.